todas a todas, grazas por acompañarnos. En primeiro lugar, como sempre, os agradecementos, agradecer a Cartabón, a Maribela Gonzalo, que nos acolla unha vez máis na súa librería, e a todas e a todos vos por acompañarnos nesta tarde en que non chove, en que seguramente podríades estar pasando pola Tea ou por Bouzas, e estades aquí pechados para acudir á presentación do libro. Confeso que me fai especial ilusión porque a máis eu somos amigos dende hai tempo, éramos escritores, éramos amigos, e agora tocoume... Somos amigos, pero bueno, hubo certa tensión no proceso de edición e de relación editor-autora, e bueno, foi mi especial ilusión, pois eso, que me iba a decir a min hai 2 anos que estaría presentando un libro de Ana Alfalla como editor, e un libro infantil, a vida dá moitas voltas, hai 2 anos estaba de Tarroneiro, así que a vida cambia moito. E tamén fai especial ilusión porque quen fixo as ilustracións do Corazón das Casas é o seu fillo, Mario Alfalla, e bueno, temos aquí un tándem tamén especial, e agora contarán a súa relación durante o proceso creativo do libro. Bueno, Ana Alfalla non preciso que a presente, unha das maiores representantes da nosa literatura infantil e juvenil, ten infinidade de premios, bueno, cando me dixo que tiña unha novela para... Bueno, me dixo varias. Mentira, se está mentindo. Non che dixe, coches ti con diches. Que a chamei, como levaba que levaba tempo sin publicar, lle preguntei se tiña, mandoume varias cousas, e bueno, entre as varias que me mandou, gustoume especialmente esta, porque, en fin, é unha historia familiar, dunha familia, que en principio parece aparentemente sinxela, pero, bueno, ten ese ambiente que a mí en grande medida tamén me recordou algunhas obras de Agustín Fernández Paz, ese elemento de misteria e de intriga, que me parece unha das cousas máis difíciles de facer na narrativa infantil, ese elemento de misterio que convida a lector ou a lectora pois a seguir na lectura. É un elemento de misterio fantástico que está moi ben levado e moi ben tratado a través de Eli, que ademais é outra cousa curiosa, a pesar de que é unha novela infantil, está narrada en primeira persona, pero en lo presente por unha adulta que lembra os acontecementos que se suceden na novela. Esa voz que é moi complexa, unha voz desde unha adulta, relatarlle a un neno pequeno, está encargado dunha colección a partir de 10 anos, está moi lograda. A historia de Eli e os seus pais, que se mudan a unha casa para restaurala e logo vendela, o elemento fantástico que aparece ela. E hai todo ao redor desta historia familiar e con este elemento de intriga fantástica, toda unha reflexión ao redor do que supón na vida das persoas os espazos físicos, as casas, que parece que en principio as casas son casas pola xente, fogares pola xente que habita en eles, pero seguramente todas e todos os que estamos aquí temos lembranzas pois de algunha casa ou de algunha vivenda da nosa infancia, que parece que son 4 pedras e como mellor hoxe, pasado o tempo, xa non queda ningún da xente que amamos e queremos nesas vivendas, ou pertencen a outras personas, ou están abandonadas, pero seguramente sempre que pasamos diante delas ou tal, as lembranzas e os momentos felices pois nos asalta. E realmente, dende o título da obra O Corazón das Casas, pois falo desa especie de xeo poética e dos elementos líricos e poéticos emocionais que temos todos e que relacionamos con algún dos nosos lugares da nosa vida, especialmente, sobre todo, saímos tendo certa edade todos relacionados coa nosa infancia, coa nosa xuventude, pois seguramente eu teño lembranzas das tabernas das miñas aboas, e aínda que hoxe xa non son tabernas, xa son outro edificio, paso por diante delas, e bueno, hai un pequeno pinchazo no corazón e sempre te asalta algún elemento dese pasado. Pois realmente, a través da Casa da Cerdeira, onde vive a familia durante estes meses que a restauran, pois se articula toda esta historia ao redor dos lugares ou dos espazos. Evidentemente, a primeira pregunta é de onde surde a idea, ou nace a historia. Hai algunha casa ou algún espazo físico que ti lembres con especial emoción que che levase a escribir esta historia? Pois non hai ninguna casa en concreto, o que hai 2 persoas que acaban de entrar pola porta ahora neste momento, Miguel e Pili que acaban de entrar pola porta, resulta que son dúas persoas que forman parte sobre todo da mocidade do meu home de Armando, Miguel e logo posteriormente a súa parella Pili,
que bueno, traballaban eles nunha empresa que se dedicaba a construir casas prefabricadas. E o que sucedeu que esa empresa, bueno, unha serie de avatares, a empresa foi o tacho, houve problemas e eles quedaron sen traballo. E como Miguel e Pili son dúas persoas absolutamente creativas no manual, construindo, decidiron reinvertirse e mercar casas vellas, dedicarse a reconstruílas, edificalas e facer novos fogares e logo vendelas, revendelas e facer ese proceso o seu modelo vital. Entón, partindo desa idea, quedoume na cabeza dicindo pois é unha historia chula, non? O feito de estar habitando continuamente ou reconstruindo espazos novos. E ademais, recollendo de Pili, que unha vez falando con ela, hai anos, esta idea vem de hai anos, falando con Pili, me dixo que ela lle gustaba, cada vez que chegaba unha casa bella, buscar algún obxeto, algún elemento que lle parecese evocador e que fose herdado dos antigos habitantes dese espazo. Porque seguramente ese obxeto contiña, de alguna maneira, a esencia ou algún aroma ou algún recendo ou algunha lembranza, algunha ilusión, algún soño que formaba parte desa casa. Entón, a veces podría ser un arcón, que abrindo o arcón nos atopamos con elementos imaginarios, podría ser un cadro, podría ser un xarrón, podría ser unha medalla, podría ser unha caixa de música, poderían ser moitos elementos, e iso precisamente, partindo desa idea que me deu Pili, sen ela sabelo, todo isto eu estou contando ela non o sabe, ela non o sabe, pois partindo desa idea, dese elemento, dese obxeto, iso é o que eu lle chamo o corazón das casas, é dicir, cando nós chegamos a unha casa, un espacio que nunca foi habitado, cando mercamos un piso, unha casa que está completamente baleiro, que non ten nin os aromas nin os recendos de ninguén, é un espazo sen alma, porque hai que enchelo con elementos, hai que enchelo con sensacións, con recendos, e todo está frío, todo está branco, aínda que teña cor, todo está branco, pero cando nos achegamos a un espazo que está cheo de pó, de ácaros, de pintura, hai mans, hai pintadas, hai cousas, todo iso ten a súa historia. E partindo desa idea, foi como empecé a construir o corazón das casas. Pero o que teño que dicir é que o corazón das casas ao principio non era unha casa. Non era a casa da Cerdeira só. Eu tiña escollidos diferentes corazóns. Eu tiña un espello máxico, eu tiña un cadro máxico, eu tiña un arcón máxico, o que pasaban cousas. A partir dese corazón nacía un misterio, había unha nena, que era Eli, a protagonista da historia, e Eli lle pasaba algo con ese obxeto, facía o seu, e a partir de aí nacía un misterio e construía a súa propia historia nesa casa. Itineraba, iba para outra casa e lle pasaba outra cousa. Que sucedeu? Que empecé a escribir a historia, namoreime da Cerdeira, namoreime da casa, namoreime de Eli, namoreime da nena ausente, que é Mencía, porque Eli é a nena presente, temos a Mencía, que é a nena ausente, namoreime do triángulo que forma Eli, Mencía e o xardineiro Sebastián, namoreime de Sebastián, estou loca por Sebastián, entón, empecé a escribir e dixen, bueno, esta historia nesta casa, con 20-25 páxinas, xa está. Logo vou a outra casa e conto a súa historia. E vou a outra casa e así en 100-150 páxinas teño a historia das casas. Pero empecé a escribir a Cerdeira, Eli, e que pasou? Unha páxina, outra páxina, en 20 eu non conto isto, en 30 tampouco conto isto, en 50 tampouco. E cando me decatei, dixen, teño que quedar con esta casa soa. Non sei se algún día no futuro, isto que vos estou dicindo, reservo para historias novas, pero non podía de alguna maneira sacrificar a historia de Eli con este corazón por meter todas as casas. Pero en fin, como acabas de decir, pode que Eli adulta recupere dentro dun ano os diarios que escribía cando nena e recupere ese espello, sí, ou ese cadro, outros elementos, e en vez de o corazón das casas, pois xa outro relacionado co espello. E logo xa unha decisión máis técnica. Desde o comezo tiñas claro que era unha historia infantil,
A decisión de que o narre un adulto retrospectivamente en primeira persoa non deixa de ser unha decisión complicada. Foime complexo, porque eu casi sempre cando escribo, cando empezo a escribir unha historia, o que máis me gusta é encontrar a voz narradora. É dicir, se o punto de vista teño que poñelo, o foco, teño que poñelo en primeira persoa, entón, sobre todo cando se trata de para nenos, nenas ou adolescentes, porque poñerme na pel dun neno ou unha nena sendo unha muller de 60 anos é difícil, é complexo, non? Entón, neste caso, que é un libro que levo escrito con un par de anos, bueno, pois tiña a mesma idade máis ou menos que agora, e o punto de vista era, a ver, como conto a itinerancia? É dicir, como vou ao pasado estando en presente nena, non podo. Entón, eu como necesitaba contar que tiña un pasado, esa nena, de itinerancia, de ir de casa en casa, creo que cando atopei a voz dela sendo adulta e que dende adulta, realmente, eu creo que non nos decatamos de todo mentre está contando a historia, a miña intención era que os lectores non tivesen presente a súa presencia adulta. A miña intención era que, sabendo que é adulta, temos presente sempre a unha nena diante de nós, non? Entón, atopar a voz narradora para empezar a historia, para mí foi o máis difícil. Pero en canto me puxen a facelo e fixo así clic, xa me sentí incómoda. E a partir de aí xa non necesitai volver atrás para darlle outra volta. Foi o que me resultou cómodo. Desde que estou na editorial, cando facemos a presentación de literatura infantil, pois, bueno, tamén se convida aos ilustradores, porque evidentemente nos libros infantis juvenis que van ilustrados hai unha reinterpretación que pertencen tanto ao autor como ao ilustrador. En este caso, o ilustrador, ademais, teñen ilustradora e autora, teñen unha relación familiar, e agora Mario vai nos explicar un pouco o proceso de ilustración do libro, porque ademais é o primeiro libro que ilustra. É un libro de súa nai, coa responsabilidade que iso implica a maiores, non é o mesmo que ilustrar un libro dunha descoñecida, e, curiosamente, compartiron espazo de traballo en casa mentras ele estaba facendo as ilustracións de Anne. Que nos conten esas pequenas tensións ou como foi esa pequena relación e todo o proceso. Mario, veña. Pois, bueno, antes de nada, vou desculparme polo meu galego, porque, por desgraza, levo 6 anos vivindo en Madrid, así que fai moito dano nese sentido, así que vou intentalo. Bueno, o traballo foi unha cousa que xa dende primeiras fíxome bastante ilusión, porque unha anécdota que adoitamos contar bastante a miña nai e eu, é que fai moitísimos anos, cando eu tiña 8 ou 9 anos, non? Así, eu, entre comillas, ilustrei un debuxo exclusivamente do libro de O Romo do Liquiramba, da miña nai, porque era unha historia en que... Temos editora aquí, ya. Sí, efectivamente. Foi esa colaboración porque era a historia dunha nena, que mandáballe unha carta a súa nai que estaba na cárcere. Entón, ese debuxo que lle enviaba na carta, pois todo como se inspirou a partir do liquiramba, que é un árbore que en concreto está no Telo Pedrallo, que onde estudiei eu, no colexio. E todo, digamos que ve un pouco pola miña, digamos, os recordos que eu tiña nesta árbore e demais. Entón, a partir de aí, ese debuxo permitironse que eu con 8 ou 9 anos o publicasen esa ilustración de todo o libro. E a partir de aí, cando moitos anos máis tarde, pude ilustrar un libro entero da miña nai, pois fai ilusión. E ademais, había unha parte técnica, digamos, tamén que era moi interesante, que era que eu levaba bastante tempo non traballando o que ten que ver co cartoon, este estilo como máis infantil ou estilizado, que é un estilo que eu traballo moito, pero levaba uns anos traballando sobre todo o realismo, escultura e cosas polo estilo, por temas laborales e demais. Entón, unha parte dese reto foi pasar de eu persoalmente traballar cousas así a de repente ter que traballar cousas así, de novo, que despois de 4 ou 5 anos en traballar ese tipo de cousas. Entón foi moi interesante, porque poder falar
do proceso de traballar para un cliente que é a túa nai, pois non é o mesmo que de maneira anónima, digamos. En este caso, pois o peor que pasou foi que desheredoume directamente porque houve moitos problemas durante o proceso, pero foi moi ben. En plan, o traballo gustoume, foi moi... tive liberdade para poder traballar no estilo no que eu quisese, e sobre todo a ilustración precisamente que representa máis esta liberdade é precisamente esta que é a primeira que sae dentro do libro, porque é unha visión, digamos, do mundo que se presenta, que neste caso é un libro realista, poderíamos decir, ten certo moi pequeno tono de misterio fantástico, pero moi lixeiro. Entón, aínda así, é unha primeira ilustración, quería que fose unha indicación de que o punto de vista das ilustracións sempre son un pouco dentro do punto de vista da propia protagonista, no sentido de que aquí xa se sente unha especie de sensación de aventura, de que non é podería haber debuxado a este carácter tan importante na historia que é a casa, directamente un personaxe dentro da historia, pero neste caso quixen que fose o camiño, a aventura ata chegar hasta este sitio, e que en vez de ser unha esplanada ou un sitio máis normal, que en caso unhas montañas ou unha aventura completamente fantástica. E a medida que avancei nas ilustracións do libro, quería que se reflexase un pouco esta sensación, e traballando, digamos, con que a miña nai lle gustase o estilo, que fose unha colaboración, digamos, a nivel artístico nese sentido. Entón, en xeral, non quero explayarme en cada ilustración, porque ademais non podo falar de todas, porque entón falaría de cosas da historia, do propio libro, pero en xeral, xogar cos diferentes cores e tons dependendo de que personaxe aparece na ilustración, para dar sensacións. Por exemplo, este Sebastián, que é o personaxe que tanto lle gusta a miña nai, que no meu caso é o meu personaxe favorito do libro tamén. Quería que sempre que estivese este personaxe, esta primeira vez se lle presente con unhas cores especialmente quentes, que sean como un abrazo, nese sentido, porque a outra ilustración na que sae esta, que é moi verde, porque representa un pouco, aparte de ser xardineiro na historia, tamén é importante que é como unha especie de, representa esa cerdeira ou a árbore dentro da propia historia, xa que é un personaxe que ten o abrazo, digamos, non quero contar demasiado, pero un pouco o abrazo emocional é como un pilar moi importante para todo o que sucede na historia, sen ser o protagonista. Entón, en xeral, repito, non quero desvelar demasiado, pero, bueno, o proceso en xeral foi interesante, incluso este, por exemplo, que o personaxe que decía a miña nai que non está de maneira física presente, senón que é un personaxe ausente, digamos. En ese sentido, quería que na ilustración na que se presenta, de novo, se entendese que non quero desvelar demasiado na ilustración, non agora, senón que decir a hora de ler o libro, pero sí que quero que se entenda que hai unha intención distinta a simplemente un personaxe que está no propio sitio. E así coa maioría das ilustracións que de por sí teñen que contar certa historia por riba do libro en sí, sen tapalo, por suposto, sen acompañando. Así que, de primeiras, resumiría así o que me preguntas. Pero queríamos salseo, non contaches a ver, estabades, compartíades espazo físico, estabas ilustrando o libro da tua nai, lle pedías opinión, lle mostrabas as ilustracións, ela é a que iba a romperte a cabeza o cuarto onde traballabas e a cheirar o que facías, porque non se fiaba de ti. O que podo contar, que contei hoxe nunha presentación cos nenos, é que non me mates, pero nesta ilustración, é importante contar, na realidad, nesta ilustración podedes ver que aquí, moi importante, hai un espacio que está vacío, non hai nada nese espacio, porque eu, de maneira intencional, debuxei un can, un perro, e a miña nai dixo na historia, eu en ningún momento nombro un perro. Entón, ese perro ten que desaparecer. Bueno, ese can ten que desaparecer. Entón, díxome, polo menos, nesa zona, coloco outra cousa, non sei que, e dixe, se eu quito o can, non hai nada nese cacho como reivindicación de que eu quería o can colocado. É o máis que te podo contar como un gran problema no desarrollo do libro. Foi a única ilustración que eu, cando a vin, o demais pode gustarme máis ou menos, podo dicir pola miña banda, algunhas máis, outras menos, pero esa, cando cheguei, vin aquel can, e lle dixe, Mario, este can, por que pos aí un can? Home, nas aldeas sempre hai cans, claro, non hai por que quitar os personaxes explícitamente, sempre hai cans. Mira, hai unha ilustración dunha aparece un gatiño, un gato,
correndo. Está no fondo, vale, é o que ti dis. Pero en primeiro plano, aí, por exemplo, ese gato, a mí non me estorba. Ese gatiño aí non me fai ningún problema. Pero aí, con Candelaria, que é a tendeira, na súa tenda, que nunca dixe na historia que ni había can, ni había nada na tenda de Candelaria. Me planto un can, a nena non ten can, o can nin pasa polo camiño, de repente vexo un can, e eu preguntei, Mario, por que pos aí un can? El dixo, por que non aparece un can? Eu dixo, ai fillo, pois eu quitaría o can. E aí estivemos, rifirrafe, a mí me gustaría mellor sen can. Entón, eu dixo, pois, si queres que che quite o can, eu lle dixen, pois outra cousa que ti consideres, que eu non che vou dicir o que tens que poñer no dibuixo, pero por Deus, quítame o can. Entón, eu dixo, si quito o can, queda valeiro. Eu dixo, bueno, pois fai o que queiras. Efectivamente, eu pensei que decía de broma, que se quitaba o can que me ia poñer algo aí no dibuixo, que fose. Nada. Terco como unha mula. Quitou o can e ali quedou, sin nada a ilustración. Esa foi a maior. O demais, pude dicilo el estivo traballando no despacho, porque hai dúas ilustracións que fixo en Madrid, antes de vir para Vigo, que unha delas, esta precisamente, bueno, conta o ti. No, sí, esta é... Non recordo para mí, A recordaba esta. a primeira de todas. Esta, sí, precisamente. Que realmente, nese sentido, ainda que esta foi a... Bueno, fixen moitos bocetos, etc., o de sempre, antes de comezar, pero ainda que esta foi a primeira de todas, foi esta, por eso esplayeime un pouco máis nesta ilustración, na que encontrei realmente un pouco o ton que quería encontrar para o libro nas ilustracións, máis alá do designio en si dos personaxes e todo o demais, en si esta ilustración a que fíxome contar un pouco as cores, en xeral, a sensación que quería dar cos debuxos para o libro, porque igual que ao principio describías o libro como un libro infantil, pero que ao mesmo tempo ten certo tono de suspense, etc., creo que é importante tamén que nas ilustracións non sexan, por decirlo de alguma maneira, del todo xenéricas, por decirlo de alguma maneira, que non digan nada máis alá de ensinar o que se conta no propio libro, que sexa como un parágrafo feito ilustración. Eu creo que ten que ser un pouquinho máis, ten que contar algo máis por riba de. Entón é o máximo que poden ir a añadir nese sentido. Sí, no, a ver, as ilustracións a fin de contas non deixa de ser unha reinterpretación, a relectura que fai o ilustrador do libro, sempre que non meta cans, claro. Exacto, efectivamente. De todas formas, ese can censurados pode dar para unha colaboración futura, Creo que hai que contar a historia dese can censurado, bautizalo, poñerlle un nome e escribir a historia dese can. Teño outra historia por aí. Con can. Eu outro día revisei e dixo, anda, esta historia ten can. Na seguinte casa va a ser o can o corazón da casa. O corazón da casa. O cadáver do can do soto. Sí, claro. Outra cosa que me gustou moito da historia, a historia comeza no pasado, con el e nena, cos pais, ao pai e a nai chamando a verlos por ela para que baixe, e remata tamén no presente, dun xeito circular. Imaginamos a que Telmo e Margas a teñen certa idade, volvendo a chamar por Eli, para que baixe a cear ou a comer, todo eso, esa historia, bueno, esa forma de encadear o pasado e o presente así circular, pechando a historia, parece un elemento moi chulo. Sí, bueno, a hora de construir unha historia, ás veces a mí me gusta deixar os finais abertos, pero non abertos porque non teñen solución, sino abertos porque a veces se pides ao lector tamén que construa el un final, e que lle poña a guinda, non? Hoxe pola mañán facían que fomos a un centro escolar, ao colexio Otero Pedrallo, que foi onde estudiou Mario, onde estudiou Tania, a miña filla, onde están estudando os meus netos, Mateo e Vera, e dicir, é un lugar afectivo para nós todos. E esta mañán, pois, teño un club de lectura ali no colexio, os nenos de quinto e sexto, aproveitando que Mario está por aquí, porque mañán se marcha para Madrid outra vez, pois pedíronnos se podíamos achegarnos ao centro escolar, porque os nenos de quinto e sexto leran o corazón das casas, e estivemos pois, facendo un pouco o mesmo, pero claro, co punto de vista que estamos falando para nenos. E efectivamente, había preguntas, porque os nenos sí que fan preguntas, e as nenas fan preguntas, e había preguntas que tiñan que ver precisamente cos peches das historias, con todo isto, non? Bueno, e logo
eu, que sempre sou así un pouco ambigua, digo, búscalle o final, o sea, pon a funcionar a cabeza, rapaz, a unha pregunta que me fixeron concretamente. Eu creo que é unha pregunta que, sen desvelar nada, unha pregunta que de feito incluso Tania, precisamente a miña irmá, ou a filla, que fixo tamén, e que falamos, que creo que é a cousa recurrente que vai pasar da xente que lea o libro, é que neste contexto dese personaxe máis ausente hai como unha pregunta que queda un pouco no aire, que hai un fantasma ou non hai un fantasma na historia? Entón, claro, claro. eu non respondo. Claro, exacto. Porque entón, quero decir, eu non respondo, se o libro non responde, pois non significa ni que este ni ben ni mal escrito, é dicir, o libro deixa iso así un pouco en nebulosa, eu creo que está pechado, pero bueno, os lectores ás veces teñen as súas propias interpretacións, pero hai outras cousas do libro, eso queda un poquinho en ambiguo, un pouquiño, só un pouquiño, porque como elemento de misterio, non é un libro de gran misterio, pero sí que ten un contrapunto de algo misterioso que vai sucedendo, hai un suspense que está aí no aire, e que logo no libro tal, e todo o demais, porque é de moi poucos personaxes, é unha historia afectiva, é unha aventura pequena, pero unha aventura sensorial, é unha aventura emocional, é unha aventura que pasen grandes cousas, é aventuras de relacións entre os personaxes afectivas, como case todos os meus libros, é unha aventura que ten un ton dramático, como case todos os meus libros, é dicir, non é un libro tan diferente a todos os meus libros, pero outra historia. Antes falaba con Antonio García Teijeiro, que temos aquí no público, e díxome que onte lera o libro, díxome que lle gustara e eu o creo porque Antonio non di mentiras, non me vai dicir mentiras. Entón, precisamente, el sempre me di precisamente dos meus libros que atopa iso que eu estou dicindo, non? Nos meus libros, tanto que están enfocados para rapaces e rapazas como para adolescentes como para adultos, é dicir, eu sempre busco a parte afectiva, a parte aventura, a aventura que hai, o que estamos contando, o argumento é importante, pero sempre, cando as relacións entre os personaxes é o que máis me interesa contar. Como están construídos. Entón, ás veces teño, aquí hai 5 personaxes nada máis. 2 nenas, unha presente e unha ausente, está o xardineiro, está a tendeira, o pai e a nai, acabouse, non hai máis. Pero con esas membres teño que contar a historia que eu quero contar. E todo ten que quedar nesta historia, noutra non, pero nesta, quitando iso que acaba de suceder Mario, todo demais é un círculo, como acaba de describir Marcos, é dicir, eu empezo, pero vou buscando sempre o camiño para non deixar cousiñas no aire, sino que se empezo aquí, eu quero volver outra vez ao punto de partida, case coas mesmas frases, coas mesmas situacións, aínda que pasou toda unha vida. Pasou a nena de ser unha nena, pasou para a adolescencia e unha adulta. E nese momento que é adulta, hai situacións que se repiten na vida dela. Xa é unha adulta. Incluso a profesión que escolle cando é adulta, non escollín esa profesión de xeito aleatorio, é dicir, está posta ali porque quise que fora. Ela tivo a vía itinerante, pero logo é algo que lle queda como un chute en vena e di, cando son maior, que profesión escollo? Bueno, pois, cando leades, saberedes, mira o que dixo, efectivamente, escolle esta profesión porque garda moitísima relación con todas esas vivencias que tivo na súa infancia e na súa adolescencia. Entón, todo que aparece no libro ten sentido. Non está posto por eso que o can non tiña sentido. Porque tienen que ser 5 personaxes, non 6, claro. Digo que para engadir nada, simplemente o concepto precisamente do circular, este narrativo, nese sentido, moi sinceramente, hai un par de detalles nese sentido tamén das ilustracións, como que esta ilustración está hasta certo punto conectada con esta ilustración, son como as dúas partes de ver o mesma árbora, a ferdeira, digamos que a cor e a perspectiva dun lado de outro é un pouco como a parte máis juvenil e infantil do libro e a parte máis de aventura do propio personaxe, e no outro lado, digamos, temos a parte máis de suspense que representa realmente a subtrama ou trama en sí deste personaxe. E digamos que, sen contar nada, pero ao final as dúas cores digamos que se encontran nese mismo sitio. Entón, digamos que a nivel ilustrativo, que repito, esta é xusto a última, tamén é moi circular, quería que viese esa parte de color e visual dun círculo que se pecha dunha maneira
positiva, en xeral positiva, pero non vou contar máis. Falaches de que hai 6 personaxes principais, Helio, os seus pais, Sebastián o Sardineiro, Candelaria Tendeira, Mencía, esa aparición, fantasma, espectro, real, non real, pero sí que hai un elemento fundamental en toda a trama que é a casa, da cerdeira, os seus espazos, e logo tamén certos elementos da casa, que aparecen na casa, a caixa de música coa bailarina, a árbore que está, a cerdeira que está apertando aí Eli nesa imaxe, os tulipáns vermellos, os sardíns, que non deixan de ser un personaxe máis dentro da historia porque máis mediatiza a presencia de todo o resto dos personaxes. Sí, claro, unha cosa son os personaxes de carne e oso e outra cosa son os personaxes físicos e outra cosa os personaxes que teñen unha presencia importante a to punto que iso, por exemplo, imos ver a cuberta que ten o libro é unha cuberta adicional que non ia ser a cuberta que isto pode contar Mario, pero eu, cando Mario fixo todas as ilustracións, eu lle dixen, a mí me gustaría, ilustra como che dé a gana, o que queiras, pero a mí me gustaría que unha ilustración houvese unha casa. O sea, non como aparece, entón, unha casa. Faina como ti queiras, en función do que se conta na historia, e eu vía que, a medida que o proceso creativo ia amosando as ilustracións, vía que non aparecía a casa. Agás esa primeira ilustración que se ve a casiña ali no fondo, pero non aparecía a casa nunca. Entón, claro, cando estos editores marcan tedes que facer 11 ilustracións e a cuberta, e de repente... O detalle. E o detalle, vale, pero 11 ilustracións e a cuberta, nin máis nin menos. Eran 11 e a cuberta. Ahora quedan 12, porque añadimos a casa. Entón, eu vía que rematou o libro e non aparecía a casa. Pero había can. Entón, había can, e non había casa en primeiro plano. Entón, lle dixen, Mario, ao final non fixeches a casa. El me dixo, espera, a casa está para a cuberta. É dicir, a casa, como ti, neste caso, como ti estás empeñada que apareza a casa, é como o corazón das casas. Quería, como que a casa é un elemento tan importante dentro da historia, entón, el sí que escoitou esa idea miña e dixo, voulle dar o regalo a miña nai, supoño de que dentro da portada, a cuberta, vai aparecer a casa. E efectivamente, fixo a casa. Entón, bueno, xa deixar espacio para o corazón das casas, tal e que cual, bum, bum, todos contentos e felices. Pero o señor editor mandou a casa, mandou todas as ilustracións, mandou a casa, tal, e cal foi a resposta do señor editor? Joderán! Así como fala el. En confianza. Joderán, é que as ilustracións están moi chulas, pero xa lle dixen a Mario que a casa non di nada, na cuberta. Está moi chula a casa, pero claro, na cuberta, joder, es que non sei. A ver, o concepto que nese sentido Marcos comentoume que lle interesaba a hora de facer a cuberta, digamos, cun aspecto máis de suspense, digamos que na portada se vise un pouco esa parte menos juvenil, digamos, da historia, entre comillas. Nese sentido, por eso, perdón, non a teño xusto ahora en digital, pero por eso precisamente tiramos ao final por unha ilustración como máis cercana, máis de personaxe, nese sentido máis directo, máis simétrica, en que ese corazón da casa, digamos, nesa cuberta, perdón, sí que queda un poquinho máis ambiguo, porque realmente o corazón da casa non é, digamos, un personaxe, senón que é un obxecto, pero queda na portada un pouco esa dúbida de que é o corazón da casa, e é verdade que queda un pouco menos literal nese sentido, entón entendo tamén a proposta nese sentido. No, a dualidade entre Eli e Mencía. Pero bueno, o tema das cubertas dos libros, aquí para defender a causa do editor, hai algunha editora presente, pasa o de sempre. O autor ou autora ten interiorizada a obra. E claro, pensa nunha imaxe que define a obra, pero porque ela xa a leu, a escribiu, a ten totalmente interiorizada. Pero ten que pensar no lector ou lectora que se achega a unha librería, que ve este libro apoiado nunha mesa e que lle vai botar a man e que leo o texto da contra. E claro, eu sempre penso neso, que a cuberta diga algo do contido do libro e teña certo halo de, en este caso polo elemento de misterio fantástico que había, por eso. A dualidade, o ves aí, hai unha rapaza que podría ser refletida o que hai no vidro da fiestra, pero ves que non se corresponden,
é que hai unha dualidade aí misteriosa que te pode levar a convidar a man. A casa me parecía algo máis explícito e plano en esa relación. Pero pasa sempre coas cubertas dos libros e cos autores e coas autoras. Hai tamén algún autor e autora presente, poderá decir os líos que tuvo a veces cos editores, coas cubertas dos libros. Pero, bueno, é por un problema que ti tes a historia interiorizada e un elemento que ti consideras como autor ou autora moi representativo da historia, ou que a define ou que a marca, pois o tes ti interiorizado, pero eso non significa que un lector externo, como pode ser o editor ou a diseñadora editorial ou varias das persoas que lemos o libro cando decidimos a cuberta do libro, nos fixemos nese elemento. Nos hai veces, non digo no caso de literatura infantil, que ven unha ilustración do ilustrador que determina a cuberta, pero hai veces que para os libros de adultos ou souvenirs chegamos a facer unha dúcia. Entre eu que leo o libro, máis a diseñadora que tamén o lee todo eso, facemos aí facemos unha dúcia. Eso sí, non llas mando a autora, se me ocurre. Que mando a que decidimos nos dous. Logo, a veces, bueno, transisimos nalgúna cousa, dependendo do autor ou autora, pero a veces temos feito unha dúcia. Que a veces a mí incluso xa yo digo a diseñadora nosa, jalla, que me causa problemas, porque a veces me fai 3 ou 4 e me gustan todas. E cústame incluso decidir. Pero claro, sempre son elementos que parten da miña lectura como lector e da súa lectura como lectora. Non do que moitas veces ten interiorizado o autor ou autor que escribe a historia. E recoñezo que sempre é un punto de fricción, pero bueno, non tivemos caso de Can con ningún autor ou autora, ni chegou o sangue ao río. Pero bueno, ahora voulles tomar a palabra con esa idea do Can ese censurado, creo que dá para unha boa historia, un álbum ilustrado. Sí, bueno, en calquera caso a casa, oye, se non se che ocorra desbotar, xa que está feita a ilustración, aínda que diseches 11 ilustracións máis a cuberta, bueno, e tal, non se che ocorra desbotala. Eu quero a casa que apareza no libro, por iso está no libro a casa, porque, aínda que non estea na cuberta, que logo, facendo todos estes razonamentos, ten razón Marcos, podería ser outra ilustración na cuberta, a que fose, e posiblemente a da casa non sería a máis axeitada, pero a min gustoume, entón que eu quería que no libro estivese. De feito, cando me mandaches as primeiras probas, chegoume as primeiras probas e ali faltaba casa. Eu dixen, fixen o cambio automático, non me tiña casa. Esta casa está embruxada, o sea, non aparece nin a cuberta nin aparece no interior. Eu lle dixen, Mario, mira, que acaba de mandarme Marcos tal, revisa todo a ver como está o traballo, tal e que cual, pero falta casa. E meteron a casa, pero non estaba a casa outra vez. Bueno, levamos 45 minutos. Alguén ten algunha pregunta, cuestión ou dúbida que lle queira facer aos autores, a ilustradora? Nada. Quero preguntar eu. Sí. Pintaches a man ou co ordenador? Eu, en xeral, dende fai moitos anos, sempre traballo en digital, completamente. Eu, cando era máis creativo, gustaba moito sobre todo o lápiz e a tinta, pero a cor é unha cousa que en tradicional nunca me gustou, a nivel personal non o disfruto. Entón, para nivel generalizando, a nivel laboral, nunca me gustou traballar en tradicional. Entón, ademais, dende fai uns anos que me dedico ao 3D, ademais, a escultura digital, pois todavía menos, digamos. Pero non é unha cousa que boto moito de menos. É unha cousa que gústame, pero para cousas miñas. Para o traballo disfruto máis do digital porque é máis ordenadiño e limpio e os resultados gústame máis. Alguna cuestión, dúbida, pregunta? Que algún artista por este lado, por ali. No creo que sea niño. No, Venga. Para representar este personaje, ¿por qué decidiste elegir esta paleta de colores? O sea, ¿qué querías transmitir exactamente? Porque en vez de ser importante o concepto de que cores elexín, é un pouco que me gustaba a idea da ausencia de cor nesta ilustración, porque parecía un pouco aburrido recurrir ao típico recurso de fantasma, concepto etéreo de silueta azul flotante. Entón, quería unha cousa un poquinho distinta, como, repito, no propio libro non queda claro, é unha cousa que, especialmente no momento que dicir que sale esta ilustración, é máis o punto de vista do
de Ellie, da protagonista, vendo, digamos, esta escena. Entón, nese sentido, quería que esa ausencia de cor, cuns tons moitísimo máis pasteles que o resto do libro, pois representase eso, unha sensación máis onírica ou etérea que fose menos real, aínda que podría serlo, porque non hai, quer decir, de feito, o único que está 100% con cor é o propio personaxe. O resto son as cousas que realmente están perdendo a cor. Entón queda un pouco tamén o suspense na ilustración de por sí. Dígame, señor. Que por qué en el libro, en la foto del sótano, salen como círculos? Ah, sí. Se ven como círculos. Esta ilustración, non sei se ve, bueno, sí, que é unha ilustración que, bueno, é máis distinta realmente, máis alá do estilo nesta. Esta que máis destaca no sentido de que, bueno, é máis rara e, sobre todo en cor, pues parece un ton moi distinto para outro libro, pero o tema está en que, bueno, esta é a parte na que pasa, digamos, o máis Suspense. Sí, suspense, pero máis que suspense, incluso a parte máis negativa, a experiencia máis mala, digamos, que pasa a protagonista, en de quería representar case unha sensación de pesadilla, de pasarlo moi mal, a cor se desvanece, de novo, o recurso de utilizar a cor para contar un pouco. Entón, aquí xa non hai cor, prácticamente, en blanco e negro a ilustración, e eses remolinos, pois un pouco esta sensación de non poder escapar da situación, un pouco a sensación de verte encadenado a unha situación negativa, mala. Pero, bueno, hai un pouquiño de luz, como unha especie de esperanza do que chega por pasar no libro. Sería un pouco esa explicación. ¿Por qué es difícil para ti as cores? Porque, o sea, non é que sea difícil. Bueno, sí, a ver, son difíciles, pero porque non me gustan. Gústame a cor, non me gusta, supongo que te refieres ao de a cor tradicional, refieres a eso. A mí unha cor tradicional non me gusta en especial porque ao debuxar cousas máis cartoon, estilizadas e demais, o digital é moi cómodo, disfruto moito por, bueno, as herramientas digitais en xeral, pareceme moi cómodas para poder traballar neste estilo. Bueno, como as outras cosas que digo que traballo a nivel máis personal, pois son traballos que en tradicional eu non disfrutaré. Eu non disfrutei de facer algo como isto en tradicional, eu non disfruto do realismo de facelo, porque é un motivo artístico, digamos, que me parece que está un pouco sobreusado e demais, pero en escultura ou en digital podo recrearme en crear fantasía ou elementos que non existen en real. En tradicional, esa parte de, digamos, estar 60, 70, 80 horas na mesma peza, podería facelo, pero non o disfruto. Entón, como non disfruto o proceso, non vou facelo. Cando podo chegar ao mesmo resultado e disfrutalo e ser o mismo contenido artístico de maneira digital. Entón, pareceme que o digital, digamos, que unha linguaxe igual de válida e interesante e que ten moitos... Sí, no digo que ti digas o contrario. Pero cando fas un cor sucio, por exemplo, desde cuando eras cativo, ¿no? Sí. O maestro, no sé, decía, eso está sucio. Es por eso. ¿Sucio en qué sentido? Pues que o cor no es puro, no es un naranja bonito, o no, o sea, no roso, o negro. Perfecto, no creo que vaya tanto por aí, simplemente que non disfruto da sensación manual da técnica do debuxo, non disfruto da fisicalidade que ten o traballo manual. Eu sempre conto, en xeral, cando no colexio, moi de pequeno, te piden traballar cousas como vamos facer con plastilina, actividades e demais. Eu era o típico que era como, se en vez de facer unha escultura ou unha cousiña de plastilina podo debuxar 25 debuxos, mellor, porque era como, se eu podo debuxar con meu lápiz, ou o típico, fun a clases de antes de ir a cómic e demais, fun a clases de pintura durante 10 anos ou así, un pouco menos. Non, de pintura, bueno, 6, 7 anos. 6, 7 anos e logo, pues, toda a vida en debuxo, pero pintura foi 5, 6 anos, os que fosen, de pequeno, e debín de acabar un cuadro. Eu pasábame clases facendo a parte de lápiz do cuadro. Entón descubrí que a parte de pintar, non gustaba, que a parte da cor para mí era unha cousa
digamos, un proceso polo que pasar, non unha parte artística na que recrearme. Entón, en digital, pois encontrei o meu espacio en que a cor sí que disfrutaba. Sei un pouco, bueno, explayeme un pouco máis, pero bueno. Alguna cuestión, dúbida, pregunta máis que querades? Curiosidade? Sí, al lado ao fondo hai. Quería hacer una pregunta a la escritora. Cuando yo le comenté, siempre comento lo mismo, cuando estábamos en las casas, supongo que viene a colación de eso. Berra un pouquiño, que non te escoitamos. Pili, non te escoito? Cuando Miguel y yo restauramos las casas, Sí. guardamos, todas las casas son muy antiguas y todas tienen cosas interesantes, algunas más y otras menos, ¿no? Entonces, cuando abrimos los armarios, esos armarios antiguos, ¿no? En los que hay sábanas hechas con lino, hechas por la dueña Sí. de esa casa que ya no vive, o por la abuela, con esas sábanas muchas veces comidas de los ratones y rotas, pues se guardan todos los trozos para hacer una cortina para que esté en la casa, o cuando hay un trozo de madera para poder meter en la baranda, todas esas cosas. Supongo que te refieres a eso, al alma de la casa. De la casa, porque la casa tiene el alma de las que vivieron, en esa casa. Sí. Supongo que te refieres a eso, que es algo de tú. ¿Quién dirías, ese personaje corpóreo que tú pones, que parece que se pone, ese es el alma de la casa? No. No. ¿Cuál es el alma? Nesta historia que eu escribín, o corazón da casa está identificado concretamente co obxeto. Co obxeto que se atopa, e ese obxeto de alguma maneira ten un vínculo moi directo coas dúas nenas, coa nena presente e coa nena ausente. Vale? Non quero contar porque logo desvelo, pero quero dicirche que en todas as casas eu refírome ao corazón non tanto á alma que ten a casa, senón ese corazón, refírome a ese obxeto que rescatamos, que tenga unha unión afectiva coa casa e que, polo feito de ser herdado dos antigos habitantes, o que fose, ás veces coñecemos a súa orixen, pero outras veces aparece aí e non sabemos a quen pertenceu. Pero que nos evoca algo. E nesa casa en concreto, aquí hai un obxeto que vai servirlle as nenas, o sardineiro e os personaxes para contar a historia, porque ese é o corazón desa casa. Antonio, tiñas. Bueno, eu quería decir, despois de rematalo, onte rematei, tardei 2 días entre unhas cousas e outras, que xa botaba de menos historias como estas na nosa literatura. A verdade é que sabes o que penso da túa obra, sabes que me encanta, sabes que para min é unha maneira diferente de facer literatura infantil, literatura de sentimentos, literatura de personaxes. Para min é algo realmente fermoso. Entón, bueno, teño que dicir que o libro é Ana Alfaya en estado puro. Que realmente me sentí moi ben, deume pena cando rematei. E dicir ademais o gran traballo de Mario, porque quedei sorprendido, a verdade. Así como a cuberta, en principio, tampouco me dixo excesivamente, para levarlle a contraria a Marcos. Entrando nas ilustracións, hai ilustracións que me emocionaron incluso, non? Hai esa de Sebastián coa nena, que dunha tenrura, esa, a mí esa... É a miña favorita. E a min tamén, a miña tamén. É dicir, estiven vendo esa ilustración unha chea de tempo, e a verdade que dicen que captaras perfectamente a alma un pouco do que realmente había. E eu esa de Samán tamén coas ervas fora e tal e cual, esa tamén pareceume moi significativa, moi intelixente, porque ás veces tamén está moi ben que haxa eso. As boas ilustracións son as ilustracións máis intelixentes, e realmente quedei fantásticamente, decir, quedei enormemente contento, non? Decir, que te felicito sinceramente polo teu traballo, e a ti, Ann, que che vou decir que realmente xa sabes o que penso de ti Sí, pero bueno. e da túa literatura.
Non tería, cada libro é un mundo, Sí, Antonio, bueno, xa pero sabes. é moi difícil que a min personalmente me defraudes. Bueno, aí teño que reconocer como editor que concordo con Antonio, un libro analfate, é dicir, hai unha marca nos libros de Anne que ademais hai que recoñecer que non se estila moito, Non, son moi necesarios e non se estilan moito, efectivamente. porque é unha historia actual, pero non ten por que haber teléfonos móviles, nin WhatsApp, nin streaming e todo eso, pero é unha historia perfectamente Por iso digo que actual. son tan- E outra cosa que si non comentei das ilustracións de Mario é que tampouco fixa a típica casa galega, que iso foi un elemento que tamén me gustou. É dicir, que está fora de tempo porque dá igual, non tes por que decir unha data. Hai un coche, evidentemente, hai vehículos, sabes que é un tempo relativamente moderno, pero tampouco temos que poner unha data, nin un teléfono móvil, nin referencias actual, porque o importante son a relación entre os personaxes e os elementos da casa, todo ese elemento. Alguén díxome non hai moito que a maneira de escribir de algunhas persoas narrativa, incluíanme a min, que xa non interesan moito aos rapaces. Que parece que os rapaces van buscando outras cousas, maxia, fantasía, teléfonos móviles, tecnoloxías, etc. Pero eu discrepo absolutamente con iso, e creo que este libro de Anne é un exemplo claro do que eu penso, non? Así que, bueno, aí queda. Fixen o que puiden. E pasino Nada. moi ben escribindo. Aí Eso é o queda. único que podo dicir. Agora, se os lectores e as lectoras disfrutan só a metade do tempo que eu invertín en escribilo, só a metade, pois xa está, xa pagou a pena. Hai que ser moi mal lector para non disfrutar dese libro. Bueno, xa sabes, Antonio, que ti me queres moito e entón ás veces as lecturas son daquela maneira, non? Pero grazas en calquera casa. No, o que pasa é que moitas veces os libros, sobre todo a literatura infantil, precisa tamén de vos intermediarios. Claro, a veces fallamos intermediarios. Ao mellor este é un libro que necesita ao mellor nunha aula certo esforzo porque os rapaces, a máis ten un ritmo que comeza moi demorado, logo se acelera polo misterio, pola investigación dele, vamos a chamarlle investigación, ou intriga, o misterio que rodea ele, pero hai que recoñecer que o comezo é moi demorado. E toda esa reflexión que hai ao redor das casas, do corazón, dos afectos cos lugares que habitamos, onde que están unidos as nosas lembranzas e todo eso, claro, non deixa de ser, en certa medida, unha reflexión adulta desde o punto de vista de Eli adulta que lembra esas historias. E que ao mellor para transmitirlle a un neno de 10 anos que estés pegando botes en unha clase é complicado. Eu a cuestión moitas veces dos libros de que entren moitas veces non entren e ter un bo prescriptora, un bo intermediario, tal, e non quedarte no sota, cabalo e rei o máis doado, que é o de sempre. Eu creo, nese sentido, por engadir unha última cousa, que nese sentido eu en concreto son un pouco alérxico ao drama, digamos, ao drama, quer dizer, ao drama por drama, e, sen embargo, a miña nai que repetía hoxe na charla cos nenos que ela é moi dramática e que todo o que escribe é drama, pero discrepo, porque eu creo que a miña nai dáselle moi ben, precisamente, escribir dramas, mellor dito do revés, historias moi positivas, pero disfrazadas de dramas. Son historias, como prácticamente todas as vidas, que teñen moitas cosas difíciles, momentos complicados, momentos nos que costa ir para arriba, digamos, pero case sempre a resolución, ou non é tan importante o final, senón o concepto de resolución, a mensaxe que se quere lanzar, adoita ser máis positivo, e creo que en realidade é máis importante porque o que comentabas de que a veces é difícil encontrar que buscan certas xeracións ou historias, o importante non é tanto que contas, senón como contas, o formato e o medio e demais, como se une a tua historia con todo isto. Eu creo que a miña nese sentido fixo e leva facendo moitos libros nese sentido que son infantís e juvenis, os que son, quero decir, infantís e juvenis, que, sin embargo, non apelan sinceramente a vou facer facilmente chorar, digamos, a un neno ou dunha maneira dramática para que aprenda unha lección, digamos, resumindo moitísimo, ou ao contrario, unha historia moi plana, sinxela e positiva, que non ten nada de malo, se poden facer cousas moi unidireccionais e que sexan increíbles, pero creo que a miña nai está xusto nun punto medio que craselle moi ben ese un lado e o outro, digamos. Ai,
No próximo libro de Chocho un can. Ese es un can seguro, vamos. Escribo unha historia dun can só para ti. A ver se non discutides polo nome do can, logo. Bueno, é que na vida real, ademais, é que el e a súa moza, pero os dous están que queren un can e eu non quero cans por ningún lado, nos libros. Entón, se trascende os libros. Bueno, nada, para despedirnos que pechean o acto, nada, agradecer unha vez máis a Cartabón que nos acollese, a vos e a todas por acompañarnos esta tarde. Despídete. Pois nada, que vou despedirme efectivamente. Primeiro de todo, pois claro, agradecer a Gonzalo e a Maribel que teñen este espazo para acoller a actos literarios varios que celebrades desde hai moitísimo tempo, co cal aquí xa se forma unha familia de lectores e de xente amante do libro. Entón, ao meu agradecemento porque permitedes que o meu libro, pois, a presentación del precisamente que saia neste lugar. A vos todos que estades aquí, que a moitos vos coñezo por achegarvos e estar comigo, con Mario e con Marcos, porque é bonito sempre presentar un libro e sentirse querida e sentirnos arroupados. Logo o libro xa voará e non saberemos o que pase con el. Estou vendo aí a Iago que foi un anxo que apareceu na vida do meu fillo cando era cativo e axudouno a tirar para adiante no mundo do dibuixo, da creación, que sempre segue estando ao seu lado. Grazas, Iago, pola tua presenza continua. Bueno, grazas tamén á editorial, por suposto, Galaxia, e representada por Marcos. Aquel día que me dixo iso de que tes aí algún libro por aí? Non, Marcos, estou un pouco desafecta, non teño moitas ganas de escribir, teño aí 3 ou 4 cousas. Manda máis! Non é que se me mandou 3 ou 4 novelas, 3 creo. Sí, eu lle dixen, non che van gustar, porque eu coñezo a Elena, que está aquí, que de Xerais, sabe como este home. Pero bueno, antes falábamos como autores, de tú a tú, pero ahora son editor, distinto. Bueno, pero ahora teño outro criterio. Cada vez que quedaba con el para tomar un café, cando era escritor non había libro. Ahora hai tempo que non son escritor. Non había libro que parase, todos eran malísimos, os de todo o mundo. Eu dixen, este editor non lle mando libro ningún, porque non vai quedar... Perdona, e os outros que me mandaches gustaronme tamén, especialmente un, e dixenche de algunhas cousas que falamos del. Pero eu lle dixen, mira, os teño aí, envíochos, pero sin corregir, sin facer nada con eles. Chego á oficina, collo os textos e mándochos directamente, que nin vou revisar nada. Efectivamente, fíxeno e ao cabo dunha semana, para miña sorpresa, recibín un WhatsApp deste señor e poñía o corazón das casas, esa foi a súa crítica, o corazón das casas. Moi chulo. Así, moi chulo. Xa falaremos. E ese xa falaremos, quero dicir moitas grazas, Marcos, porque con ese xa falaremos, agora estamos aquí co libro editado. Pois moitas grazas a todos. Se podo, quería tamén como despedirme. Vale, perdón, fallo meu. Pero nada, super rápido. Que a parte super obvia, que o primeiro, obviamente, grazas a Cartabón, é super obvio, porque xa teño entendido a mes que non é a primeira vez, e que sempre se presta, ha estado super ben. Pero ademais, obvio tamén, grazas a meus pais, que é super obvio, neste caso, máis concretamente, por todo o concepto a miña nai, pero tamén ao meu pai, os dous en conxunto, porque, vivir vamos a resumirlo como cosas creativas, é difícil, é un mundo complicado, eu busquei un pouco a vida e levo 3 anos vivindo do mundo artístico, pero todo gracias a un empuxón que pude facer gracias ao apoio dos meus pais, emocionalmente tamén, obviamente, da miña irmá. Entón, nese sentido, moitas grazas. E logo, como son moi friki, pois vou acabar despedíndome con a cita
de Hideaki Anno, porque só fixen outra vez, porque gustame moito, parece moi importante, un mensaxe que é moi bonito para acabar, que é un autor dun manga, bueno, dun manga non, perdón, dun anime, varias obras xaponesas, que acaba unha das súas obras máis importantes e influenciais cunha frase que gracias papá e ánimo a todos os rapaces xaponeses de aquí en adelante. Eu quero acabar con gracias mamá, obviamente, gracias, e ánimo a todas as persoas que queran dedicarse ao creativo, e grazas obviamente a todos vos por estar aquí. Obviamente, gracias a Iago igual, que obviamente